Meteoscola no terceiro ciclo de primaria. Aunque eles observan o tempo a diario, Even in English. Yes, we can! eles son os encargados de pasar ao ordenador os datos recollidos polos compañeiros do primeiro e do segundo ciclo. Aquí nos ves introducindo os datos nos ordenadores a balar. Non é tan difícil. Un pouco, sí. Aquí estamos traballando. Sempre ponemos o nome do neno que me digo. A táboa e o gráfico de sectores. Vamos, o que sí. A gráfica de barras. Este ano, como novidade, traballamos tamén cos datos do pluviómetro. Como sempre, táboa a gráfica. A gráfica. Os nenos de sexto tivemos a sorte de poder ir a visitar Meteo Galicia e o Cesca en Santiago. Que ben nos lo explicaron. E que ben lo pasamos! Como viñeron tan motivados, propusimosles facer unos traballos sobre meteoroloxía. Un dos aparatos de medida das variables meteorolóxicas. Mirade que traballo. 2 sobre os distintos fenómenos meteorolóxicos. Admirade Os raios e os furacáns. as auroras e moitos máis. Nos axudamos moito nos libros que se mercaron para a Biblia sobre o tempo e os que nos deron polo premio Meteoscolas do ano pasado. Aquí o traballo das nubes. O dos símbolos e gráficos meteorolóxicos. Ademais, dábamos os traballos co croma aquí.